Doa, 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 era costureira, doa, traballaba na leira, doa, doa, e doa, doa, e doa, babó, era poeta, doa, doa, cuidaba da besta, doa, doa, e doa, doa, a tía Mari se quedaba na casa, cuidaba de todos, iba ás patacas, doa, doa, e doa, doa, e doa, doa. A descoberta do amor é a máis fermosa aventura e a experiencia máis perturbadora. O espertar, furtivo e exixente dos desexos íntimos, aparece como o inicio da mesma vida, que cobra un novo sentido conmovedor, ás veces venturoso e ás veces dorido. Comezamos a falar de felicidade e vivimos os soños máis vizosos. Todo quedará grabado naquela primeira caricia, naquel inesquecible primeiro bico. Acorda cando me deron o primeiro bico. Un día querían-me dar un bico e quixeran mudar e fun eu e dei a volta e escapei e ele colleu-me polo chaquetón e ele a tirar e eu a tirar e rompeu-me co chaquetón. O primeiro bico rabunhou-me a cara. Si, dou-me unha rabunhada, dixinhe eu, en tanto tempo tesme que demostrar o cariño, non? Vou eu funhe dar un bico e rabunhou-me a cara. E Marchouse no bico. Non lle gustou nada. Despois tardou 8 dias ou 15 en vir, porque lle pareceu moito que eu lle dese o bico. Non lle dese o bico. E non lle dei. Simplemente roubeino. E pagoume con a lavazada, claro está. E naturalmente que lle daría un bico cando puden. E detrás dese outro, e outro. Cando me estea ouvindo, vais a rir. Pero que era así, ela tendría que decir o mismo. Eu pareceme que antes da guerra que non tive un bico dunha moza. Pareceme. Que non me acordo de que unha moza me dese un bico. E despois da guerra houve poucas tamén. Daquela non había o conto ese de que hai agora, porque agora, claro, agora dan bicos a calquera hora. E aunque seja diante de quen seja, non se agacha ninguén. Pero antes se agachábanse moito. Entón a muller velaba moitísimo pola súa reputación. Si se deixaba querer moita presa, xa sabía onde iba a parar. Quizá máis que o temor dela, polo que pudera suceder, era o temor e a veces o terror da familia. Eu nunca lle dei un bico a ningún mozo. É como a min, decía unha irmán que eu teño, decía ela: ai, Dios mío, agora que tempo. Se fora como os dantes que quixeras darlle un bico non podías porque se te vían, xa te catricaban, que dicían, ai, pero non andaban dando besos un ao outro. E iso non se podía fazer, aunque tivera a idea. E se dava-se um bico para outro, mas aí vai juntar outra, já não ia juntar de mim. O marido que tuve, em Passa Esteia, que morreu há 8 anos, foi o primeiro moço, o primeiro homem que tuve, que conheci logo. E xa había 5 anos que falaba comigo. Daquela tardava-se máis tempo en dar besos. Eu tardei polo menos 2 anos. O primeiro bico dou-me xa cando había 6 anos que falaba comigo. Agora, por exemplo, pois se conocen, xa se meten dentro dos coches para mociar. Daquela non. Daquela, os mozos iban ás mozas, íbamos para as herbeiras a apañar a erva, ali era onde mociábamos. Había unha rapaza que enchía o ollo, entón íbamos achegando a ela e íbamos botando indirectas, non declarábamos inmediatamente o noso, digamos, o noso amor secreto, nada de iso. Agora as mozas buscan o mozo. E daquele o mozo tiña que andar rastexando nelas igual que ao cantrarlas da Ebre. E iba lle mal a cazala, sabe? Había que
darlle moitas voltas á cousa para enredar a rapaza. Cando sintonizábamos, entonces xa podíamos entablar unha relación máis ou menos estable. Entonces marcábamos días para vernos. Era día de mozas, era o martes, e o jueves e os sábados. Botabas anos ao mellor de noviazgo, eu botei 4 anos, pero cantas veces nos víamos neses 4 anos? Porque además, con los chicos para salir era un problema, porque las mamás y los papás estaban pendientes de uno. Daquela había un control tremendo, sobre todo sobre as mulleres, as nais tiñanas controladas. E ibas, e petabas á porta. E se había rapaces, mandabanche un rapaz. Se non había rapaces, viña outro calquera. Entón, está fulana na casa, está, pois, dille que veña aquí. E viña. E estábamos na cociña, e petaban á porta, e ibas a abrir, e sentabas ali naquela mesa, botabas unha hora ou media hora, según quixese a nai. Se a nai estaba contenta con que ti estiveras ali con ela, entón deixaban de estar unha mía máis. Pero se non, chamaban de contade, se chamaban por ela, marchaba, e ti tiñas que marchar para fora e al carajo. Doa, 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 costureira, oa traballaba na leira, doa, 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 doa. O fiadeiro é o lugar da parroquia donde ás noites se reúnen os mozos e as mozas para todo menos para fiar. Facían que fiaban as mozas e tamén as nais que ían vixiar as súas fillas, porque naquel momento estaban os mozos da parroquia cortexándoas, e entre fiada e fiada bailaban, porque había un acordeonista, ou había un gaiteiro, ou un grupo de mozos cantaba. As mozas xuntábamos todas, as compañeiras. Xuntábamos todas nun sitio. E despois había unhas maiores que nós que tocaban a pandeireta. E despois íbamos para ali e viñan os mozos. E viñan todos moi planchados, os chicos moi planchados, claro. Non, para cambiaban tantos pantalóns como había ahora, non? E viñan todos planchadiños, cos zapatos moi brillantiños, moi brillantiños. E nos dicíamos, mira aquel Mercedes, mira aquel que ven, que guapo é, tal cual. Chegan os mozos da outra parroquia e ven diante o que canta mellor, o que quizá é máis alto, o que quizá é máis guapo, o que quizá ten os ollos máis azules. E ese mozo ten un encanto especial. Había homes a presa. Cantos quixeras. Mulleres había. Pero había ocupación para todas, porque para fora non marchaba alma. Eu nunca vi unha moza fea. Nunca vi unha moza fea. E cando era para ir aos bailes, a fora, como por exemplo que viñamos aquí ao Ural, que é aí veciño, pois xuntábámonos todas e íbamos todas xuntas, todas, mozas e mozos. E chegábamos a Devesa, ou a donde fose, a primeira baila era para as veciñas, para as compañeiras todas. E eu estaba tocando e eu via unha rapaza que me gustaba. Eu nunca a vira. E viña un fulano e dicía, deixasme tocar unha peza. E eu, de grande gusto, anda que o home non tocaba ben, pero eu dicía, toca un paso doble, que os pasos dobles para o gaiteiro que empezaba, pois era o que máis a xina pois podía tocar. E eu iba a sacaba aquela rapaza ao baile. E dicía, vamos bailar, tal, sí, é tal, é tal. E aí comezábamos un pouco de roce. E naquele roce, pois, chegábamos a algo, sabes? E eu non tiña, como diría Castelao, desacougos eróticos mentres bailaba. E aceptaba moi ben eses centímetros que me separaban dos peitos da rapaza, Pero eu si tiña unha media costumbre de que non lle dicía ves a bailar. Cando lle dicía xa as tiña agarradas. Eu bailei o agarrado bastante separado, porque nin as rapazas deixaban que un se achegase moito, e menos os pais e sobre todo as nais que estaban ao pé da música
ou rodeando o escenario do baile, e como quen non quera cousa, vixiando o comportamento das súas fillas, das súas sobriñas, das súas irmás máis novas, etc. O ajarrado pouco bailei porque o meu pai non me deixaba. O día que sabía que eu bailaba o ajarrado, non me deixaba ir ao baile. E tiña que bailalo suelto, pero o ajarrado non. Pero eu recordo que unha vez nunha festa bailei cunha rapaza, o día seguinte bailei coa mesma rapaza, e o terceiro día tamén, e o meu compañeiro de festa díxome: Suso, pedíchelle palabra. Pedir palabra era, en efecto, comprometerse a acompañala nas festas e logo ir á súa aldea os sábados, logo os xoves, e se un ia os martes, naturalmente un xa estaba na vicaría. Entón, o novo volvía para a casa da mota, acompañaba, e xa se facían novios. E despois xa nos poñían hora a postura do sol na casa. E tiñamos que vir. E chegábamos á casa, e o mozo viña con nós, ao chegar á casa, marchaba. Porque non había discotecas, non había tal botellón que lle chaman agora, que eu non sei nin como é, nin falta me fai. Era unha forma que había, buena ou mala, pero era aquela, e era sana, que non había eses ruidos, nin había eses lucecitas como hai agora, que cando sales de ali sales ya medio jodido. Así era a cousa, pero era todo un rato de día, nada de noite, Dios me libre. Despois as cousas malas faríase como en todos os tempos, digo eu.